Quería o seu minuto de gloria e conseguiuno. Trátase de un salmón que quería, repito, ese minuto de gloria e decidía saltar xusto diante da nosa cámara esta fin de semana no decurso, precisamente, do concurso internacional de pesca do salmón. Por certo, que este non o pescou absolutamente ninguén. Unha imaxe inédita, unha imaxe insólita, unha imaxe que abre un informativo, o de hoxe luns, día 10 do mes de maio, abrindo precisamente o que é a Semana Grande do Salmón na Estrada, e, por suposto, con punto de referencia para esa festa que terá lugar na vindeira fin de semana. O pesca do salmón, ou ao menos o concurso internacional de pesca, será un dos temas de este tempo de información, pero temos outros que a partir de agora lles recopilamos en titulares. José Mirás Turnes resultaba o gañador da edición do concurso de pesca do salmón que promove Río Ulla. O pescador de Teo conseguía un único exemplar e con el conseguía a victoria. Pescaba no couto de Simonde. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía durante a fin de semana a un total de 80 personas debido a 62 accidentes de tráfico ocurridos nas estradas galegas. O maior número de atencións por sinistro registrouse o domingo con 24 accidentes. A Xunta de Goberno local aprobou a contratación dun curso de formación en deseño gráfico. Ábrese o prazo de presentación de solicitudes ás axudas por fillos e fillas menores de 3 anos. Depende. Se a morte se produce, por exemplo, un martes pola tarde despois da morte partido de Champions en Aveiro. Pero se a morte se produce un martes despois da morte partido de Champions na televisión de Galicia. Pero se a morte se produce un xoves despois da morte partido... Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.